Shahid al-Shashuk, 7 anos. Cando Mohamed me enviou esta foto, quedei atónita diante do horror que transmitía. A sensación de estar atrapado, de estar dominado pola violencia extrema da maquinaria bélica. Coñecín a Shahid como a mellor axudante para alimentar os gatos. Por iso, o detalle dunha das súas queridas mascotas sangrando agravou a angustia absoluta que reflicte esta imaxe. Debemos facer todo o que estea na nosa man para deter a campaña xenocida de Israel en Gaza. Feli Butler, co-creadora de Heart of Gaza. A casa de Shahid foi bombardeada ata quedar reducida en tullo. Dia Mohamed, 8 anos. Antes de que estalase a guerra, un arco da vella de fermosas cores decoraba o ceo e o sol brillante bañaba a terra coa súa calor. Eses momentos estaban cheos de maxia e beleza, mentre a natureza interpretaba unha sinfonía de cores e luz enchendo os corazóns de esperanza e paz. Dia foi desprazado do norte. A súa casa foi parcialmente destruída. Hind Rahaf era unha nena de 5 anos que o 29 de xaneiro de 2024 viaxaba en coche co seu tío, a súa tía e 4 primos, intentando fuxir do norte de Gaza, unha das zonas máis bombardeadas polo exército israelí. A familia atopouse con tanques israelís na zona de Tel al-Hawa e o seu coche foi atacado. Hind puxose en contacto cos operadores de emerxencias, suplicando entre os son dos disparos para que alguén a salvase. Nos audios, a nena explica que os seus familiares están todos mortos, menos a súa curmá. Noutra chamada, Hind parece ser a única supervivinte e permanece no coche cos cadáveres dos seus tíos e curmáns. A Media Lúa Vermella Palestina perdera o contacto con ela, pero enviara unha ambulancia con 2 paramédicos. Durante varios días tivose a esperanza de que tanto Hind como os 2 paramédicos seguisen con vida, mais o exército israelí non permitía o acceso á zona para enviar máis axuda. 12 días despois atopouse o coche que contiña o corpo de Hind e os dos seus familiares. A poucos metros de distancia estaba a ambulancia cos corpos dos 2 paramédicos da Media Lúa Vermella Palestina. Un dos paramédicos que atopou os corpos dixo que todos amosaban sinais de disparos. O exército israelí negou varias veces a súa implicación, alegando que non había ningunha tropa nin tanque na zona. O Washington Post e o Sky News levaron a cabo unha investigación coa axuda de imaxes por satélite nas que concluíron que varios tanques israelís estaban presentes no lugar e que un deles probablemente disparara 335 balas contra o coche no que viaxaba Hind e a súa familia. Tras o asesinato, os medios de comunicación occidentais foron criticados pola súa cobertura do incidente e por non atribuir o seu asasinato a ninguén. O caso de Hind Rahaf converteuse nun símbolo do horror da invasión israelí e fixo que moita xente indignada saíse ás rúas pedir xustiza para Hind. Tamar Tinraz, 17 anos. Minska Tinraz, 15 anos. Os tanques rodeáronme por todas as partes. O meu pai e algúns familiares foron asasinados. Quedei soa e contactei ca miña nai e coa Cruz Vermella. Non me esquezades, Hinda Naer. Amna, 5 anos. A miña tenda, co meu pai e a miña nai. As abellas e os mosquitos veñen e pícannos todos os días. Estamos rodeados de árbores. Amna foi desprazada de Rajá. A súa familia non sabe se a súa casa segue en pé. Adoitaba percorrer o campo de atletismo libre como un paxaro, gañando e voando alto. O meu corpo era áxil, palpitante de vida e forza. Agora, a guerra pechou as portas do recinto, agochando ese raio de esperanza. Xa non podo voltar. A guerra rouboume o meu soño e o meu campo.
Aez foi desprazada do campo de refuxiados de Al-Nuseirat. Non sabe se a súa casa segue en pé. A pesar de todo o esgotamento, a tristeza, a dor e o sufrimento, a muller palestina fica forte. Qamar Tinraz, 17 anos. Siham Mohamed, 6 anos. Manal Al-Nateel, 5 anos. Ollos que nos seguen a todas as partes. A escuridade perséguenos mentres nos atormenta. A serpe envelena cos seus ollos. Aisel Albana, 3 anos. Antes da guerra vivía libre e en paz. Regaba as flores, nadaba no mar, pescaba e desfrutaba do amencer e do canto dos paxaros. A casa de Aisel quedou parcialmente destruída. Aisel Albana coa axuda de Qamar, 3 anos. O meu terceiro aniversario durante a guerra. A miña nai fíxome unha torta de chocolate e laranxa mentres eu xogaba co meu irmán pequeno Sad, esperando a que comenzase a festa. A casa de Aisel foi parcialmente destruída por Israel. A miña preciosa gata leva un vestido e canta cancións para facer feliz a xente. A casa de Sobi quedou reducida a entullo tras un bombardeo. Siham Mohamed, 6 anos. Eu son a fermosa Soso e co meu pato de cores imos ao mar. Qamar Tinraz, 17 anos. Gaza converteuse nunha cidade fantasma. Qamar Tinraz, 17 anos. El lévame sen cabeza. A súa traxedia e dor sangran con vaguas azuis. Un lume é a perda de moitas vidas, e eu estou entre eles. Rama Mohamed, 13 anos. A muller palestina, compañeira na loita, enfrontouse ao xenocidio e á guerra dende o primeiro momento xunto ao seu pobo. Sempre está presente no corazón da batalla, coa súa voz esgazada e as súas vaguas silenciosas, vendando as feridas cunha man e levando a bandeira coa outra. Ela é a patria na súa forma máis pura, e o pobo está orgulloso dela e ela está orgullosa del, encarnando todos os significados da forza e a firmeza. Misk Timraz, 15 anos. Un dos xardíns de Gaza. Xa non quedan rosas vermellas, queimáronas e volveronse grises. Nur Al-Zakzouk, 8 anos. Queridísima Rema, canto te boto de menos e os nosos momentos xogando no xardín rindo as gargalladas. Os inimigos leváronte, deixándome chorando e anhelando aqueles días e lembranzas que compartimos. Cada momento sentía fonda neste desexo e espero o teu regreso para revivir aqueles tempos felices. Rema era a curmá de Nur. Rema, a súa familia e os seus parentes trasladáronse desde diferentes lugares a unha casa segura designada pola ONU. 28 persoas foron asasinadas cando a casa foi bombardeada 3 semanas despois do inicio do xenocidio. A nai, o pai e os irmás de Rema, Youssef e Mohamed, morreron. Só sobreviviu o seu irmán Wassem, de 17 anos. Descansa en paz, Rema. A casa de Nur quedou reducida a entullos tras un bombardeo. Agora vive nun almacén abandonado en Khan Yunis. Trim Mohamed, 4 anos. Un aniversario pola mañá. Unha torta cuberta de chocolate e laranxa. Estou contento con esta torta. Mohammad Musbah Tinraz, 13 anos. Asasinado o 30 de outubro de 2023. Qamar Tinraz, 17 anos. Os fragmentos dun foguete que caeron nunha casa do noso barrio enchen a rúa e queiman a nosa casa. Qamar e Mohammad traballaban xuntos nesta peza. Era un dos seus curmáns favoritos e estaban moi unidos. Botao moito de menos. Mohammad, a súa familia e outros parentes trasladáronse desde distintos lugares a unha casa segura designada pola ONU. 28 persoas foron asasinadas cando a casa foi bombardeada 3 semanas despois do inicio do xenocidio.
A nai de Mohamed, seu pai e os seus irmáns Rima e Youssef morreron. Só sobreviviu o seu irmán Wassem, de 17 anos. Descansa en paz, Mohamed. Rima Mushbat Timraz, 9 anos, asasinada o 30 de outubro de 2023. Kamar Timraz, 17 anos. Rima. Baixo os entullos, coa esperanza de oír a voz de algunha das persoas que están fora, o sangue asolágame o rostro e os meus ollos quedan ao descuberto. Rima, a súa familia e os seus parentes trasladáronse desde diferentes lugares a unha casa segura designada pola ONU. 28 persoas foron asasinadas cando a casa foi bombardeada 3 semanas despois do inicio do xenocidio. A nai, o pai e os irmáns de Rima, Youssef e Mohamed, morreron. Só sobreviviu o seu irmán Wassem, de 17 anos, que fora á tenda cando a casa foi bombardeada. Descansa en paz, Rima. Kamar Timraz, 17 anos. Sabrina asasinada. Un día estaba correndo á beira do mar. Ao día seguinte, a súa familia corre co seu corpo nunha mortalla. Kamar Timraz, 17 anos. A nosa situación no xenocidio. A xente corre coa esperanza de conseguir unha das caixas para saciar a fame da familia e dos nenos. Outros códenas para vendelas por prezos moi altos. Kamar Timraz, 17 anos. A néboa oculta entre as árbores, extraños sons. Para as árbores, para a lúa e para un monstro agachado nunha delas. Nour Al-Zak Zouk, 8 anos. O meu aniversario na casa da miña avoa tras ser desprazados da nosa casa en Khan Younis. A miña avoa fixo a con piña. Fixen 8 anos. A casa de Nur quedou reducida a entullos tras un bombardeo. Mohamed Mushbat Timraz, 13 anos. Asesinado o 30 de outubro de 2023. Palestina é libre e resiliente. O texto da obra de Palestina, ya Alá salve a mesquita de Al-Aqsa. Mohamed, a súa familia e outros parentes desplazáronse desde distintos lugares a unha casa segura designada pola ONU. 28 persoas foron asasinadas cando a casa foi bombardeada 3 semanas despois do inicio do xenocidio. A nai de Mohamed, seu pai, e os seus irmáns Rema e Youssef morreron. Só sobreviviu o seu irmán Wassem, de 17 anos. Descansa en paz, Mohamed. Manala Natel, 5 anos. Era feliz como paxaro verde, correndo entre as flores e chamando a miña nai. Pero o monstro chegou e levou o meu riso e as miñas flores. Isaan Yuda, 5 anos. Un meniño de cores. Os seus trazos mudaron e desapareceron no sufrimento da guerra. A casa de Isaan foi pasto das bombas e reducida a entullo. Hassan Mohamed Timraz, 13 anos. Os buques de guerra sionistas asexan no noso mar, pero nós permanecemos firmes, a pesar do bloqueo, a esperanza de volver aos nosos fogares. Mohamed Mushbat Timraz, 13 anos, asasinado o 30 de outubro de 2023. Qatar Timraz, 17 anos. A desaparición dos fogares significa a desaparición das lembranzas, dos familiares e dos veciños nun abrir e pechar de ollos. Anacos de vidrio cobren o lugar e os incendios non se extinguen. Kamar e Mohamed traballan xuntos nesta peza. Era un dos seus irmáns favoritos e estaban moi unidos. Ela bota o moito de menos.
Mohamed, a súa familia e outros parentes trasladáronse dende distintos lugares a unha casa segura designada pola ONU. 28 persoas foron asesinadas cando a casa foi bombardeada 3 semanas despois do inicio do xenocidio. A nai de Mohamed, seu pai, e os seus irmáns Rehema e Youssef morreron. Só sobreviviu o seu irmán Bassem, de 17 anos. Descansa en paz, Mohamed. Noir Al-Zakzouk, 8 anos. Shahed Al-Zakzouk, 7 anos. Amuna Mohamed, 5 anos. Sochi Al-Zakzouk, 5 anos. Aisel Albania, 3 anos. Sobhi Al-Sel, Amuna, Nur e Shahid, debuxamos as nosas mans para que vexades o seu tamaño. Os fogares de todos estos nenos foron destruídos parcial ou totalmente por Israel, ou descoñócese o seu estado actual. Jodi Abur Har, 12 anos. O meu barrio, antes cheo de vida e cor, é agora silencio e ruínas, onde as casas non son máis que recordos e os lugares historias de tristeza e destrucción. Jodi foi desprazada do campamento de refuxiados de Al-Nuseirat. Non sabe se a súa casa segue en pé. Bassem Tinraz, 12 anos. No corazón de Palestina, unha fermosa casa álzase xunto a unha magnífica naranxeira, cuxas ramas reméxense suavemente baixo o sol. Fronte a ela, o mar azul esténdese coas súas ondas tranquilas reflectindo a beleza da natureza e o espírito de firmeza. Bassem foi desprazada de Rafah. A súa casa foi parcialmente destruída. Bassem Tinraz, 12 anos. Aqueles que non teñen dereito, nin nome, nin entidade, intentan ocupar o que non é seu, pero nunca poderán tomar a nosa terra. Palestina é para o pobo palestino e sempre será así. Bassem foi desprazada de Rafah. A súa casa foi parcialmente destruída. Sobi, 5 anos. Son Sobi, de en pé entre as ruínas do meu fogar. A miña infancia inocente perdida. Os sons molestos dos avións tocan unha melodía de terror. O meu corazón latexa fortemente ao escoitar os agresores achegarse. Penso nos meus amigos e nas súas risas, naqueles momentos felices disoltos como un soño na escuridade da guerra. Síntome como se perdese unha parte de min e pregúntome: como podo volver ser un neno sen guerra, sen medo e sen dor? Vexo a destrucción ao meu redor e sei que a ledicia desapareceu. Mas aínda hai un raio de esperanza ao que me aferro como a un neno soñando un mundo mellor. Muammar Tinraz, 17 anos. Familias enteiras foron asasinadas en Gaza. Algúns corpos recuperáronnos enteiros, outros soamente partes, e os outros seguen baixo o entullo, os cascallos, incluídos moitos dos meus amigos e familiares aos que non puidemos rescatar ata agora despois de meses. Kamar Tinraz, 17 anos. Baixo os entullos, brilla o ollo ensanguentado dunha nena, mantendo a esperanza na súa mirada de que a sacarán dos cascallos e verá a luz do sol. Como moitos nenos que perderon a vida nos numerosos bombardeos sobre os seus fogares en Gaza. Jané Almananja, 4 anos. O único que quero é un anaco de pizza, da que leva no sabor, lembranzas e alegría. O sabor que sempre amei e que he coñecido. Non quero a comida enlatada, seca, que non ten nada que ver coa miña vida anterior e que só como porque a guerra nos arrebatou o que era noso. A este sabor faltalle o prazer que me abraiaba con cada comida. Boto de menos todo. Boto de menos eses sabores que enchían a miña vida de felicidade. Boto de menos os momentos en que a comida era tan deliciosa como a vida.
Jané foi desprazada do campo de refuxiados de Al-Nuseirat. A súa casa foi parcialmente destruída. Shahed, 7 anos. Nos días calorosos de verán, a miña familia e máis eu íamos á piscina onde nos mergullábamos na auga azul cristalina e nos sentíamos renovados. As nosas risas resoaban ao noso redor mentres nadábamos e xogábamos, pasando longas horas na auga, esquecéndonos de todas as preocupacións. Eses momentos estaban cheos de ledicia e amor e gravados na miña memoria como algúns dos momentos máis fermosos que pasamos xuntos. Shahed, 7 anos. Sham Muhammad, 7 anos. No medio do xardín, os meus amigos e eu vivíamos momentos máxicos e fermosos. Voábamos cos paxaros, sentindo unha liberdade sen igual, e corríamos entre as rosas que enchían o aire co seu fragrante arrecendo. Cometas de cores decoraban o ceo, e lanzábamolas coas nosas mans, vendoas bailar no vento. Eses momentos estaban cheos de emoción e alegría, xa que nos sentíamos parte dun cadro artístico vivo, cheo de cores e vida. Sham foi desprazado do campo de refuxiados de Al-Nuseirat. Salsbel Ziad, 5 anos. Extraño aqueles fermosos días antes da guerra, cando a escola era un lugar de aprendizaxe e diversión, e xogar cos amigos enchía o ambiente de risas e alegría. Gozaba comendo mazás frescas e sentindo a suave brisa do mar acariñando o meu rostro. Cada momento estaba cheo de beleza e liberdade, e todo era vibrante e feliz. Aqueles días deixáronme recordos inesquecibles, enchendo o meu corazón de saudade e nostalgia. Salsbel foi desprazada de Rafah. Non sabe se a súa casa segue en pé. Kamar Timraz, 17 anos. En Gaza, antes do 7 de outubro, a vida era devagar, chea de esperanza e soños. Os nenos xogaban nas rúas, as familias reuníanse ao redor das mesas de comedor. As súas voces enchían o ambiente con risos e conversas. Había problemas, sí, mas tamén había unha sensación de estabilidade e rutina diaria. Chegou entón o 7 de outubro e trouxo consigo a tempestade. A guerra barreu a faixa, convertendo a vida en un pesadelo constante. A xente que vivía as súas vidas cotiás loitaba de repente para sobrevivir. Lares que antes estaban cheos de amor e calor, agora eran moreas de entullo, e as voces que antes enchían o ar de alegría, agora eran gritos de dor e aflición. Neste xenocidio, a vida de todos mudou radicalmente. Algúns perderon seres queridos, outros todo o que opusían. A supervivencia tornouse no único obxectivo, e a búsqueda da seguridade na principal preocupación. No medio desta devastación, a historia de coraxe e resiliencia, mas tamén de moita tristeza e perda. Gaza era un lugar cheo de vida, mas agora transformouse. Transformárono un campo de batalla, onde a xente loita por sobrevivir. Imán Mohamed Nour, 6 anos. Boto de menos a miña fermosa casa, rodeada de rosas e árbores como a fieis guardiáns, espallando os máis belos aromas ao seu arredor. Cada recuncho estaba cheo de vida, e cada flor contaba unha historia de lembranzas. Cada mañá a brisa levaba o aroma das flores ás fiestras, enchendo os nosos corazóns de alegría e nostalgia. O meu fogar non era só un lugar, era un refuxio para as almas, onde se podía topar paz e beleza en cada recuncho. Imán foi desprazada do norte, a súa casa foi parcialmente destruída. Hassan Mohamed, 4 anos. En Gaza, no medio de toda a destrucción, hai un home que vende sandías. Todos os días sae coas súas sandías grandes e vermellas. A pesar de todo, el intenta vender as sandías para gañar algúns cartos. A xente cómpralle, sorrille, e el devólvelle o sorriso. Eu considero un heroe, porque nunca se rende. Naeda Albaba, 7 anos.
Un día de inverno, as miñas irmás, a miña tía e máis eu, estábamos xogando baixo a choiva, recollendo a roupa que estaba colgando do tendal antes de que se mollase. Eran momentos cheos de ledicia e vida, que quedaron na memoria como os días máis fermosos da infancia. Naeda foi desprazada de Rafah. A súa casa quedou parcialmente destruída. Misk Timraz, 15 anos. Boto en falta o meu curmán Aimán, a quen vin amañado o seu asasinato coa luz do sol iluminando o seu rostro cun último sorriso. Logo, en medio dos violentos ataques que arrasaron Gaza, desapareceu e nunca máis volveu. A súa perda foi esgazadora e pesoume moito no corazón, deixando un baleiro imposible de encher e feridas que nunca curarán. Rama Mohamed, 13 anos. No corazón de cada persoa en Gaza, a chama da resistencia arde, nunca extinta. É un esforzo progresivo, vigoroso e decidido, que reflite a paixón e a determinación esmagadoras pola liberdade e a dignidade. Hori Abu Harb, 7 anos. Sempre me encantou a arte e o debuxo. As cores e as pinturas levábanme a outros mundos cheos de beleza e creatividade. Vía historias en cada cadro e sentimentos en cada cor. Cando chegou a guerra todo cambiou. As cores xa non me dicían nada e as pinturas xa non expresaban os meus soños. Agora, sinto o pincel pesado na miña man e as cores esvaídas nos meus ollos. A guerra quitoume a miña paixón e deixoume buscando a esperanza no medio da destrución. Hori foi desprazada do campo de refuxiados de Al-Nuseirat. Non sabe se a súa casa segue en pé. Salsbel Siad, 5 anos. O meu soño sempre foi ser médico. Estender a miña man para curar os feridos e os necesitados. Ser unha fonte de curación e de esperanza. Presenciei moitas escenas que encarnaron os sacrificios dos nosos médicos durante esta guerra. Escenas que quedarán gravadas no meu corazón e que fixeron tremer a miña alma. Con cada escena, a fe no meu soño faise máis forte e unha determinación irrompível medra dentro de min. A pesar de todo, convertireime en médico e serei un raio de luz no medio da escuridade que curará as feridas da humanidade, sexan cales sexan as crises. Can I live? Can I live? Can I live? Can I live? Yeah. Can I live? Can I live?